Cruz Vermella aumenta o seu traballo con máis familias necesitadas, pero tamén con máis voluntarios dispostos a axudar. Dende o comezo desta crise, Cruz Vermella asegurou o mantemento dos seus programas esenciais e intensificou a súa actividade coas persoas máis vulnerables ante o COVID-19 nunha primeira fase de actuación. O 19 de marzo lanzaron o plan Cruz Vermella Responde fronte ao COVID-19 para as persoas en situación de vulnerabilidade en coordinación con todas as administracións públicas. Un plan ao que podería sumarse todo aquel que queira contribuir. Desde Cruz Roja Española, de Cruz Vermella Ourense Carballiño, que son moi importantes as comarcais porque están máis cerca das persoas que se pode, estamos traballando no plan que se chama Responde, que funciona a nivel de todo o que é Cruz Roja España. Hai unhas captacións que encabezan Gasol, que encabeza Nadal, Alonso e outros deportistas para conseguir fondos para que, a súa vez, nós podamos atender as persoas. Estamos cun plan, sobre todo, de cuidar as persoas e de axudalas no que é básico, que son alimentos e produtos higiénicos. Tamén calquera outra circunstancia que poida darse en unha persoa ou nunha familia. A nosa pretensión, o noso objetivo é de axudar a todas as persoas que estean neste momento en situación crítica. Non só os nosos usuarios, senón todas aquelas persoas que por razóns, como sabemos, dos ERTES ou de traballos a veces sumerxidos, precarios, e as persoas tiñen e quedaron sin nada, que por culpa de iso non se queden sin o básico que son os alimentos e os produtos higiénicos. A Cruz Vermella de Ourense agradece dende o Carballiño as doazóns recibidas para o plan Cruz Vermella Responde, entre outras a de Juvenor Lab, a empresa do polígono do Carballiño, polos 320 botes de sel desinfectante tan importantes nestes días de loita frente ao virus. Tamén a Cachopisa Carballiño por colaborar na cobertura de necesidades básicas das familias e a Mónica Vanga e o grupo de mulleres da comarca que elaboran a repostería con agarimo por achegarlles doces e sorrisos que tanto ánimo e forza lles dan o seu corazón nestes momentos tan difíciles. Temos donacións de empresas. No caso concreto do Carballiño, exemplar unha pizzería Cacho Pizza, que está todos os días proporcionándonos 5 pizzas medianas ou bocadillos para poder achegarlle a aquelas familias, especialmente que tiñan nenos pequenos, para atendelas. Estamos recibindo da empresa da cooperativa Coren xenerosamente, de Augas Sousas, de outras moitas empresas como Aceites Abril. Temos actividades que nos fan grupos de deportistas, como acabamos de ter hai uns días, unha actividade un domingo de correr, andar, facer deporte desde a casa, virtual, pero que recadaron nada menos unha cantidade de 4.000 euros, que non é pouco. Temos, lógicamente, eso todo transformado en vales que damos ás persoas. Preferimos facelo desa maneira. Neste caso, si é posible, para que fagan a compra do básico, non outros elementos, eles mesmos, as persoas mesmas, nos supermercados. E, se non é así, cando recibimos alimentos, procuramos repartilos a aquelas familias que máis o necesitan, que nos coñecemos, ou as que se dirixen a nós, e nos vemos cal é a situación, e se fai falta, lógicamente, estamos aí. De momento, levámoslo ben. Temos moito voluntariado que nos está axudando novo, aparte dos que xa tiñamos.